Pois estamos de volta. 10 da mañá, 15 minutos. Aí estamos xa tamén ocupando plano en Facebook Live, tamén na nosa canle de YouTube. En fin, estamos a radio do presente, a radio que tamén se ve. Temos con nós para falar e para abordar diferentes circunstancias que teñen que ver cun dos concellos da nosa área de influencia. Un desas comarcas onde emitimos, afortunadamente, o Concello de Vedra. Non é a primeira vez que nos visita, tampouco será a última, a non ser que marche enfadado. O alcalde do Concello de Vedra, Carlos Martínez. Moi boas, Carlos. Que non é a miña pretensión que marche enfadado e non volva, pero bueno. Eu non suelo marchar enfadado en ningún sitio. Bueno, como comeza o ano 2025 no Concello de Vedra? Hai boas novas, hai en que se está traballando, alcalde? Bueno, temos que empezar dicindo que empezamos con temporales, o que nos afectou a todos os concellos, ¿no? Entonces, algo que nos trastocou realmente o plan de actuacións que tíamos, creo que todos, e eso se aproveitamos para... Sí. Se te escoite mellor. Pois aproveitamos para pedir desculpas a veciñanza se hai unha cuestión que nos vamos a retrasar un poquinho, pero bueno, a verdade é que estos temporales estes días non vos podes imaginar a cantidad de danos que fixeron nos... Sí? Hai medios, hai poidose afrontar... Como se poido, bueno, temos que decir que tamén ca paciencia e ca, digamos, ca vosa sintonía ca veciñanza. Realmente foi comprensible as circunstancias, sigue o sendo, o cal agradecemos moito. E a partir de aí, bueno, oye, empeza un ano con moitísima ilusión, non? Empezamos xa cunha magnífica nova que vamos expresando moito tempo, como é que, bueno, recientemente o Consello da Xunta pois aprobou de forma definitiva esa inversión de máis de 500.000 euros para a reforma do noso centro de salud, que é un centro que ten prácticamente 40 anos e que necesitaba ese lifting completo. Entón, creo que eso que supón agora é un traballo intenso para intentar que esas obras comecen o máis cedo posible, que vai a levar o seu tempo, porque entre a redacción do proxecto, licitación, adxudicación, ejecución, justificación, etc., pois leva o seu tempo, con un añadido, que é a prestación do servicio sanitario, porque non se pode interrumpir, é un servicio moi específico. Unhas obras sen paralizar de todo. Efectivamente, por tanto, bueno, moi contentos con esa boa nova, bueno, preparados para todo o traballo que vai supoñer. Bueno, falaba precisamente de un dos obxectivos nas últimas conversas era lograr, xa se logrou este inicio dunha reforma, 40 anos. Sí, non chega, pero prácticamente. Pero parece que por redondear, polo tanto, necesita unha mellora máis que evidente e xustificada. E claro, fala de trámites, sempre que falamos desa burocracia, non hai unha previsión, non? Aínda que sexa un desexo, máis que unha realidade. A previsión é que estuvera rematado a final de ano. A realidade é que vamos, si empezan as obras este ano, creo que sería o objetivo real, ¿no? O objetivo real. Bueno, pues eso son un pouco para que os veciños e veciñas de Vedra saiban un pouco, máis ou menos, o tempo de que se está a falar o gallá xa dentro deste ano. Unha das grandes novidades que nos trae esta inversión, que máis actividades a xenda ten? Bueno, ahora empezamos o mes de febreiro, na nosa comarca, en noso concello significa dúas cousas. Imagino por onde vai. Unha, o entroido. O famoso entroido dos Señores da Ulla. É certo que este ano cae tarde, casi nos vamos a marzo, vámonos a marzo. Sí. Pero bueno, todo o mundo sabe que febreiro é mes de entroido, mes de cocidos, é mes de Señores da Ulla, o cal, bueno, pois enche de ledicia tamén o noso Val da Ulla. Pero Vedra ten algo tamén especial, non? Temos un produto estrela que é a camelia, e temos as nosas, o noso mes, que ahora tamén case se alarga 2 meses, facendo actividades en torno á camelia, non? A camelia, primeiro, as nosas jornadas son as segundas máis antiguas de Galicia, despois das internacionais. Son 29, 30 anos. Sí. 29. No, sí, 29 anos. 29 anos de historia. As segundas máis antiguas de Galicia. Sí, despois da de Pontevedra, é a máis antigua de Galicia.
Pero máis importante, a camelia é unha planta, unha flor que está en todas e cada unha das nosas vivendas, non? Entón, dalle un colorido, por encima das jornadas, dalle un colorido a nosa terra durante todo o inverno espectacular. O sea, un que veña a darse unha volta por Vedra verá no mes de xaneiro, no mes de febreiro, no mes de marzo, cheo de color, cheo de flores, que son as camelias. E a raíz deso, bueno, pois, neste mes e medio, 2 meses de actividades, pois temos desde actividades deportivas, empezando este fin de semana, que foi espectacular, a BTT da Camelia, o sea, 400 ciclistas de toda Galicia e de fora de Galicia recorrendo as nosas paraxes, impresionante. Aquí agradecer o traballo do Club Ribadoulla, que son espectaculares. Este fin de semana o mismo, pero a pé, o sea, maratón, trail, senderismo, neste caso co Club Vértice, porque é moi importante que esa unión entre o mundo asociativo e o Concello para unirnos e desenvolver, non, e promocionar este produto como é a Camelia e a súa propia actividade. E despois xa veñen, bueno, pois cursos, as propias jornadas da Camelia o fin de semana do 22 e 23, excursións, etcétera, etcétera. Vamos, mes e medio completo. E depois o entroido. Por certo, outro día lía, que non sei se será un lanzar un titular para crear opinión pública, sobre o fixar a data da Semana Santa, non movela, fixar o entroido e que sexan varias datas que non se movan no calendario, para non andar perdidos. Cando toca, cando non toca. Que valoración vai de todo isto? Eu non estou de acordo. Eu creo que o que non podemos desvirtuar nin a historia, nin as nosas tradicións, por entón cambiaríamos absolutamente todo. Entón, eu creo que hasta lle dá un punto de... Eu penso que foi un titular destos tendenciosos de xerar un pouco de opinión, que se fale, que ao final igual non muda nada, pero vostede non estaría... No, para nada. As tradicións hai que conservarlas. Claro. Existo o entroido, é que non hai unha data do entroido. O entroido márcase... Nunca houbo. No, é que márcase que son os días anteriores ao que o mércores de ceniza. Claro. O mércores de ceniza márcase na primeira luna non o mércores de ceniza, o domingo de Pascua, o domingo de Resurrección, márcase no que é a primeira luna chea de primavera. Entonces, bueno, vamos, que ten o seu porqué. Ten o seu porqué. É a súa lógica. Justamente, esas son tradicións cristianas, tradicións que veñen xa do xudaísmo, creo que non ten lógica andar desvirtuando nin a historia, nin... É verdad. Falaba da xornada da Academia onde se detivo 29 anos, que non son pouco, a segunda con máis historia de Galicia despois de Pontevedra, e tamén o entroido que forma parte singular como atractivo turístico pois da nosa comarca en si mesmo de Galicia, pero tamén moita xente que aproveite para estar en Galicia denses días. Temos un entroido moi variado, moi pintoresco, e tamén eses pequenos povos, municipios que ofertan algo tan singular como os Xerais do Ulla e demais. Sí, e é moi singular porque, primeiro, porque están organizados dende o propio povo. Nas administracións o que facemos é publicitalos. Claro. Botáis unha man naquilo que se pode, pero realmente nace o propio povo. Moitas veces das comisións de festas e outras veces das propios veciños. En aldeas ou parroquias destes 8 concellos do Valdoulla que estamos dentro dos Xerais da Ulla, non? No noso caso, manteñen esa tradición viva, pois 3 das parroquias, que son San Pedro de Vilanova, que será os seus xerais o sábado 22 de febreiro, previo ao que as jornadas da Camelia, e despois o fin de semana do 8 e o 9, que o 8, sábado 8 será de marzo, será en San Xulián de Sales e o 9 en Trove, non? E é certo que se nota tamén que ahora non só participan a propia veciñanza, sino xente de fora que ven... Xa se están sumando? Sí, que se está sumando, ainda que só sea a disfrutar, a ver que é os Xerais da Ulla, non? Entonces ven ese entroido de raíz, eso que é tan propio noso, tan visceral, non? E despois moitas veces acompañado do que é a gastronomía, non? Bueno, pois son as filloas, o que é o cocido, as orellas e todo eso. Entonces, claro, vemos que cada vez máis xente de fora, turistas, veñen a disfrutar das aldeas, que eu creo que é o que temos que facer para manter o noso rural vivo. Unha competición, así unha loita de xenerais entre alcaldes?
Bueno, Vostede animaríase? eu normalmente anímome Decirlle o de Boqueixón, o que de Boqueixón... anímome normalmente anímome a todo, pero, bueno, de feito, xa sabedes que tamén é tradicional co alcalde de Vedra, este alcalde de Vedra, o venres de Entroido, se disfraza, vai a traballar disfrazado. O cal este ano teño un problema. Por qué? Porque teño que pensar ben de que vou ir. Primeiro, non o sabe ninguén. Vale. Non o sabe ninguén. Segredo, total. Sí, hasta que chego ese día ali, nadie o sabe. Pero este ano coincide como vestido da Pedroche no Nadal. Efectivamente. Un segredo de Estado. Pasou, a veciñanza pasou ao principio de un estado de incredulidade, ahora un estado de pensar e intentar adiviñar de que vai ir o alcalde. Vale. Están con esa... O sea, non ten temática vostede, non pode presumir. Bueno, pues este ano tocaralle isto, non? No, claro, despois de tantos anos tamén se van acabando as ideas. O que pasa é que me din conta que creo que este ano vai me coincidir tamén co pleno da Diputación. O sea, vai de estar disfrazado no pleno da Diputación? Se estou disfrazado no Concello de Vedra, está claro que, salvo que me proíban entrar na Diputación, terei que ir disfrazado o pleno da Diputación. Vale. E ademais creo que non hai mellor maneira de promover o Entroido, o noso Entroido, que participemos dele. Pois supoño que non dirá nada nos estatutos da Diputación. Prohibido entrar disfrazado, cada un Imagínome que non. Pois estaremos atentos a esa imaxe, alcalde. Non vai desvelar nada en show. Ten dúbidas entre algo? No. Bueno, teño dúbidas entre dúas opcións, pero repito, sempre o mantivo en segredo, sempre. Este non vai ser un ano diferente. Bueno, pois o Entroido que para disfrutar, como digo, cada recuncho, cada vila, cada pobo, cada aldea vive o Entroido, e ademais con a singularidade deses produtos típicos que temos no Entroido, que tamén forma parte da nosa idiosincrasia, e que tamén pois son as familias e os restaurantes os que axudan a espallar esa tradición culinaria asociada ao Entroido. Sí, e cada vez máis. De feito, onte nunha das nosas parroquias, Santa Cruz de Rodoia, fixeron coincidía a festa das candeas, e o que fixeron foi organizar un cocido parroquial. É dicir, que xa non é só nas vivendas, senón que, como ben dís, a nivel veciñal, asociativo, con comisión de festexos, pois pasámonos ahora 2 meses comendo cocidos que tamén ten o seu lado. Porque claro, pasamos do Nadal ahora os cocidos. En Galicia estamos sempre papando, alcalde. Eu estou desando que chegue a Semana Santa para adelgazar os 4 kilos que engordei. Pouco peixe demais, pero bueno, pero é así. Falando todo pouco, unha das últimas noticias que nos achegou o Concello de Vedra, pois nesa nota de prensa, nese trasladar a cidadanía o traballo, ten que ver co medio ambiente, ten que ver co capítulo de residuos, e ten que ver con ese emblema o que se pretende concellos grandes e pequenos, residuos cero. É unha campaña medioambiental onde se chama a cidadanía a ser responsable, non? Sí, bueno, isto parte... Compostaxe. Sí, isto aparte o ten o seu inicio a partir da obriga de separar tamén o orgánico. Entonces, que nós entendemos que un concello como Vedra, que o 90% da xente vive en viviendas unifamiliares e que ten, bueno, un salido, unha leira, creemos que nós temos que apostar pola compostaxe. Unha, porque implementar o famoso contenedor marrón pois ten unha problemática, incrementar moitísimos costes, un novo camión circulando, levar ese orgánico a Sogama, tampouco, bueno, neste caso a planta de transferencia Silleda, tampouco que fóramos moi medioambientalistas e de repente temos outro camión circulando. Cando podemos facer o compostaxe? É xente moi comprometida medioambientalmente, e o que se pretende é chegar ese 90% de población daqui a 2026-27, é que o 90% das vivendas, bueno, máis que das vivendas da población, pois este compostando. Ahora mesmo creo que andamos nos 500, 600 composteiros xa repartidos, como digo, o que se trata é chegar pois aos 1.500, 1.600 que creo que é onde o 90 e pico do residuo orgánico que se produce en Vedra se podría estar compostando. Este ano a novedade que queremos implementar é que vamos a ter como unha especie de asesoramento, equipo de seguimento, controlando que a xente o está facendo e o está facendo ben. Non tanto, como pode pensar a xente, para sancionar, sino ao contrario, para asesorar, ¿no? Explicar, volver a decir como se fai, corrixir defectos, etc. Porque creo que é importante. E ese é o noso objetivo.
Bueno, pois coñecendo un pouco esa liña a seguir con ese centro de saúde, esa reforma imprescindible, co entroido que se mete de cheo a xornada da Camelia, e xa falando non só do inmediato, senón esa legislatura que rematará o 2027, xa onte a responsable, a secretaria xeral do seu partido, PPDG, Paula Prado, xa falaba de ir preparando os comicios municipais de 2027, xa avanzou que en Santiago de Compostela o candidatable a alcaldía será Borja Verea, en fin, xa se está traballando de cara a pois a sacar o mellor de sí, neste caso no Partido Popular, para renovar. Que lle gustaría, como lle gustaría chegar ao 2027? Que proxectos hai aí a ese medio longo prazo de mellora? Ao final estades para mellorar a calidade de vida dos cidadáns de Vedra. Que obxectivos hai aí nesta legislatura, alcalde? Bueno, nos xa estamos traballando. O que pasa é que nese aspecto somos máis discretos. O sea, nos os anuncios facemos unha vez que están concretados. Non pero hai pretitular, titular... efectivamente, no. Xa está feito. Neste caso sí que levamos xa traballando, bueno, pois en outras inversións, como xa temos reunión ca Consellería de Servicios Sociales para bueno, sacar adiante un centro de día, reformando un edificio que temos ali. Falamos tamén ca Consellería de Cultura para tamén unha serie de inversións a nivel cultural. Na Diputación, bueno, pues, hai unha serie de compromisos adquiridos, bueno, creo que asumibles por parte da Diputación co actual presidente da Diputación. Bueno, xa temos unha planificación para reparar, porque é unha das nosas prioridades nesta legislatura, moitas das nosas pistas municipales, que xa se está traballando todos os anos nelo. Neste ano queremos darlle tamén, neste ano 2025 e 2026, un golpe importante. Bueno, en definitiva, hai unha serie de proxectos estratégicos que queremos, si non están rematados, polo menos iniciados ou comprometidos en firme de aquí ao ano 27. Vostede conta coa ampla maioría dos veciños e veciñas xa dun tempo a esta parte, vendo do asociacionismo, que penso que tamén é algo salientable, non? A hora de enfrentarse ás batallas dun concello. Quere seguir sendo alcalde de Vedra? Bueno, a día de hoxe sí, pero tamén aprendín a decir que o que nos depare o mañán non o sabemos. Eu xa dixo unha vez que non sigue, e ao final seguín. Tívose que... Entonces daquela aprendín a decir, mira, o que sea no 27 xa Dios dirá. Non sei, en principio, a ver, a idea é continuar, non hai nada que indique que non vaya a ser así. Logo xa os veciños serán os que decidan se están contentos ou non ca nosa xestión e se entenden que debemos seguir ou outro equipo ou outro partido político debe gobernar, que en eso consiste a democracia. Depois, o seu círculo máis cercano tamén lle animan a seguir porque claro, moitas veces hai esa división de que claro, que roubo moito tempo. Alcalde 24 horas. Bueno, isto é así. Eu xa estou nunha edad, en un momento vital que di realmente o que crees e o que pensas. Mira, ser alcalde hoxe en día non é, ser do partido que sea, non é o de fai 20 anos ou 30 anos. Hoxe é moi complicado, moitísimo. E aparte, viña de falar cun veciño, non? Moi pouco agradecido, con moitísima exixencia, onde a xente pensa que pode resolver absolutamente todos os problemas do mundo. E a veces estamos, bueno, sufres máis do que a xente cree. Dicía o seu homólogo aquí, o alcalde da Estrada, Gonzalo Louzao, que na xenda do día a día o 80% é atender as demandas dos veciños, que bueno, que moitas veces hai que decir un non porque non é competencia, pero o veciño a veces non o entende. E nos estes días que estivemos facendo reunións nas distintas parroquias, comentábamos nunha delas que claro que temos que, bueno, arreglar esta pista, limpiar aquel lavadoiro, resolver este problema de dependencia e arranxar o centro de saúde e un problema que temos no colexio. Pero claro, nin os cartos, nin o personal, nin o tempo chega absolutamente para todo e ao final tes que escoller. E tamén se produce, eu creo, e digo alto e claro, un momento dado que parte da sociedade colabora, pero unha gran parte da sociedade entende que aí debe haber un ente que debe resolver todos os problemas e deixouse de facer moito traballo veciñal e colaborativo. E vai chegar un momento que é imposible. Se eu dedico 1 millón de euros á dependencia,
está claro que non me chegan os cartos para facer outras cousas. Entonces, pero volvendo á pregunta que facías, non, da alcaldía e do entorno máis cercano, o meu entorno máis cercano é a familia. Eso é o que marca. Bueno, reconozco que ahora as miñas fillas están estudiando fora, xa son maiores, bueno, pues é digamos un hándicap menos, non? Para poder dedicarte a política, bueno, pero aí está a muller e, bueno, e esa xente máis cercana da familia que son ao final con eles con quen tomas este tipo de decisións. Bueno, o tempo dirá. Bótalle bronca? Cando algo non sai, pero Carlos, pero por que non nos... No, que botan bronca son exigentes, son veciños tamén, son veciños tamén. Póñense no papel dos veciños, sí. Póñense tamén no papel dos veciños. Bueno, pois eso, arrancando novo ano, e sempre, pois, xa que estamos nese tránsito, pois xa entrando no mes de febreiro, queremos ver cales son os obxectivos, que son claros, un centro de día, seguir apostando pola cultura, e tamén con esa responsabilidade, que está moi ben que o diga, que temos os veciños e veciñas tamén a prol de mellorar a calidade de vida entre uns e outros, que o Concello chega ata onde chega, cun presuposto axustado, e cando un aposta por lo máis básico que é os servicios sociais, pois ao final vai quedando menos para o resto. De un concello, houve moita suba de impostos este ano. Sí, tuvimos que subir impostos tanto o ano pasado como este, hai que reconocerlo. Que unha parte de sufragar claro, todo isto. Tuvemos que tamén tomar decisións como aforrar costes sin que os vecinos o noten, porque o esforzo tiña que ser compartido, non podía ser todo a base de subir impostos, sino que un tercio tiñamos que intentar compatibilizarlo con a subida, outro tercio aforrando e outro tercio sacando de outras administracións. Porque, volvendo co que falabas antes da alcaldía, porque eu tamén entendo que no momento que eu non me ve esa capacidade de dar non o 100%, o 200% polos meus veciños, ese momento que tengo que guisar. Mentres manteña, e a teño, a ilusión, a forza e a capacidade de intentar dar ese 200%, che pode salir ben ou mal, pois intentarei defender a esta xente, que son os meus veciños e veciñas de Vedra. E falabas de prioridades, non? E hai unhas que nunca debemos olvidar, como che decía, non? Nós temos que seguir progresando no que son na reparación das pistas, seguir estendendo a agua, seguir estendendo o alcantarillado, que eses servicios básicos. Sí, son básicos. Básicos. Por algo se chaman básicos que son necesarios no día a día. Se o ten unha determinada parroquia, por que non o vai a ter outra, non? Entón, neso tenemos que seguir e seguimos pelexando. E cubrir o 100%, ese obxectivo. O obxectivo sempre ten que ser o 100%, que se consiga ou non é moi difícil, pero, bueno, danse os pasos non porque o consigamos, non, senón que, co tempo, teremos que chegar, goberne quen goberne de aquí a X anos, a ese 100%. Pois saudamos, como non, a todos os ointes do Concello de Vedra, que estaremos por aí vivindo cos nosos micros e cos nosas cámaras o Entroido, se nos deixa o alcalde. Sí, estáis invitados. Que estaremos moi pendientes dese pleno da Diputación Veno, alcalde de Vedra, disfrazado. Sí coinciden, creo que vai a coincidir. Bueno, estamos pendientes, ao fin e ao cabo, do disfrace que utilice Carlos Martínez, alcalde de Vedra, neste ano 2025, pois que tamén dá un pouco de cor, non? Ao mundo da política, que parece que estades aí encorsetados, pero que tamén hai un pouco de humor, diversión e fantasía. Eu creo que eso é Entroido. Efectivamente, e un nunca debe deixar de ser o mesmo. E zascas, que a veces os políticos levan zascas, Bueno, pero é que pero con humor e con retranca galega e dentro do contexto do Entroido. Levo 13 anos escoitando atranques, e os 13 anos hai atranques contra o alcalde. O sea que é que o día que non haxa que o día que non haxa preocupación. Ese día preocupareime. Sí, é verdade. Esa é unha boa reflexión. Graciñas, alcalde, por vir ata aquí. Graciñas. Moitas gracias a vos. Grazas.